Saúdos, que tal? Boas tardes. Buscan en Indonesia 4 persoas dunha familia de Valencia desaparecida tras o naufraxio dunha embarcación. Son un pai e 3 fillos. Atoparon con vida a nai e a outra filla. Dos 12 tripulantes da nave, os equipos de busca lograron rescatar 7 persoas. A embarcación afundiu en augas achegadas á illa de Bali ao sufrir unha avaría no motor. As autoridades indonesias culpan do naufraxio o mal tempo no mar. Importante e curioso trastorno esta mañá no aeroporto da Coruña. Alvedro permaneceu pechado varias horas, atendan. Se ha colado un animal en el recinto aeroportuario y por seguridad la pista tiene que permanecer cerrada. Ata 2 avións tiveron que ser desviados a Santiago pola presenza dun xabaril no aeroporto da Coruña que permaneceu pechado unhas 2 horas. Sobre as 11 o animal era batido. O incidente tamén provocou retrasos nos voos que saían esta mañá. As consecuencias económicas son importantes. Vamos a perder una noche de hotel en Nueva York y que perdemos 24 horas. Ahora estamos preocupados porque imagínense, vamos para Colombia y compramos el vuelo de Bogotá a Cúcuta y pues nada, tendríamos que perderlo si no nos lo cambian. En 4 días, Noitebella. En ninguna casa galega van faltar as uvas da sorte. Nos mercados xa podemos atopalas dende hai días con prezos que van dos 3 aos 5 euros por kilo. A variedade máis popular é a uva branca de orixe española. Pero os máis ibaritas tamén hai uvas peladas en envases individuais, ollo. Iso sí, a prezo bastante máis elevado. Malia non estarmos na mellor época desta froita, as 12 uvas non poden faltar para acompañar as badaladas. De la blanca, la que más me gusta. Y si es más pequeñita, mejor. Eu compro sin as pepitas, polos nenos, porque despois hai que andar a quitarlles, así que xa ao máis práctico. E novamente tivemos unha madrugada e unha noite xélidas. As imaxes dan conta da friaxe vivida. A mínima rexistrarona en Verín. Ali os termómetros caeron os 5,6 graus negativos. Tamén houbo moito frío en lugares onde non é tan habitual. A medida que avanzou a mañá, as temperaturas foron subindo, pero aínda así vai moito frío, Non queda outra que coller abrigo, gorro e tamén as luvas. Que fai moito frío? Frío fai, que teño a punta da nariz congelada. Todo o mundo encollido por a calle. Ahora cada día máis temos que aguantar o que veña. Este frío axuda a que a nosa estación de esquí, a de Manzaneda, xa este preparada para os aficionados a este deporte. Tras días de intensas nevadas, reabriu con varios kilómetros esquiables, 11 pintas habilitadas e 4 remontes en funcionamento, o que permite unha oferta ampla para os esquiadores. Os espesores de neve sitúanse entre os 5 e os 20 centímetros. O ano político está a piques de rematar e os partidos fan balance da legislatura. O PSOE destaca as 52 leis aprobadas pola vía do consenso e critican a Feijóo. No Partido Popular salientan que gañan eleccións, mentre Sánchez se converteu nunha máquina de perdelas. Mentres, dende Cataluña, ábrese un novo tema de confrontación co financiamento no foco. O 2025 foi complicado para o goberno de Pedro Sánchez con último trimestre marcado polos escándalos e a perda do apoio parlamentario de Junts. Malia iso, desde o PSOE inciden nas 52 leis aprobadas nesta legislatura e cargan contra a estrategia política de Feijóo. Que mientras el gobierno está consolidando derechos, protegiendo a la ciudadanía y reforzando los servicios públicos, estamos viendo cómo el señor Feijóo ha utilizado durante 14 meses la política para protegerse. O Partido Popular fai balance do ano e sinala que Sánchez xa non encabeza un goberno, senón que encabeza un final, como se demostra coas derrotas nas urnas. Cada vez que se vota, el Partido Popular crece. Feijóo gana apoyos, mientras Sánchez se ha convertido en una máquina de perder elecciones. En su lado del muro podemos decir que cada vez queda menos gente. Entre imputados, pérdida de elecciones e insultos de Óscar Puente a los propios socialistas. O financiamento de Cataluña é outro dos temas centrais deste remate do ano e desde Esquerra Republicana deixanlle un recado a Junts.
Y que Junts per Catalunya vote a favor de un buen modelo de financiación para nuestros hospitales, nuestras escuelas, nuestras universidades y nuestro transporte público, y que Junts per Catalunya vote a favor de la capacidad por parte de Cataluña de recaudar el IRPF. Os comuns cataláns tamén desconfían da política do non de Junts, tanto en Madrid como en Cataluña. Junts per Cataluña han hecho del no su tótem político. Y eso es un problema de orden principal. Y lo será, y ojalá me equivoque, en la cuestión relativa a la financiación. O líder do PSDG participou esta mañá na reapertura do supermercado de Pol, en Lugo, o primeiro municipal de Galicia. José Ramón Gómez Besteiro puxo en valor que este tipo de iniciativas son fundamentais para fixar poboación no rural. Pol ten de novo supermercado e é municipal. Unha decisión do Concello de Pol para garantir un servicio básico e para defender algo esencial como é o dereito a vivir no rural con dignidade. Fixar poboación tamén é isto. Ter servicios, poder abastecerte no día a día sen ter que marchar. Así entendemos as e os socialistas a xestión pública. Mentres, as Xuventudes Socialistas de Galicia fan balance do ano político 2025 e adiantan a folla de ruta para o 2026. O seu líder, Xurxo Doval, destacou a necesidade de ter no Partido Socialista un discurso feminista crible e unha loita real contra a prostitución. Tamén se pronunciou sobre os presuntos casos de acoso sexual no partido e reclama un momento de reflexión de cara ao Comité Nacional. Nos, dende un primeiro momento, plantexamos este Comité Nacional como un espazo seguro para que toda a militancia, primeiro, lle poida exixir á Comisión Executiva Nacional toda a información sobre os casos que existen a día de hoxe, dos cales somos coñecedores, e tamén para que a dirección teña o seu dereito e o seu deber de responder e de defender e de comentar a súa actuación. Nos o único que non queremos é que o Partido Socialista sega unha tradición cainista de autodestruirse fora do partido. Desaparecen 4 membros dunha familia española, un home e 3 dos seus fillos, tras o naufraxio dunha embarcación en Indonesia. Sucedeu nas proximidades da illa de Padar, ao leste de Bali. Os equipos de rescate buscan os 4 españois desaparecidos que proceden de Valencia e lograron rescatar con vida outros 2 membros da familia, a nai e unha das fillas. Exteriores xa está en contacto ca familia das vítimas e o consulado de Yakarta presta atención ás outras 2 persoas do grupo que están fora de perigo. Os servizos de emerxencia indonesios lograron rescatar outros 4 tripulantes e un guía turístico. Todo indica que as malas condicións do mar cunha forte ondaxe causaron que o barco de uso turístico fora a pique tras sufrir unha avaría no motor. Os traballos de rescate na zona poderían estenderse ata 3 ou 4 días. Polo menos unha persoa morreu e outras 19 quedaron feridas nunha noite de intensos bombardeos rusos sobre territorio ucraíno. A maior parte dos ataques foron dirixidos contra a infraestructura eléctrica de Kiev. Os bombardeos, moitos deles realizados con drons, deixaron miles de persoas sen electricidade e sen calefacción. Os ataques non impedirán a reunión que o presidente ucraíno Zelensky celebrará este domingo na Florida con Donald Trump, na que os 2 mandatarios debatirán un plan de paz. E as históricas chuvias que rexistrou o estado de California durante esta semana de Nadal comezan a diminuir, aínda que persiste a declaración do estado de emerxencia. As alertas e avisos de inundación continúan vixentes, especialmente nas montañas. As tormentas invernais dos últimos días foron as máis intensas registradas nos últimos anos en California. Deixaron estradas e campos anegados e causaron polo menos 2 falecidos. A gravidade da situación levou o gobernador de California a declarar o estado de emerxencia nos condados máis afectados. De volta a España, terceiro homicidio en Madrid en 48 horas nun Nadal tráxico ca morte dun home de 60 anos acoitelado nunha vivenda no barrio de Usera. Axentes da policía xa detiveron o suposto agresor e non desbotan un axuste de contas como o móvil do crime, xa que se encontraron drogas na casa. A vítima e o suposto agresor son de nacionalidade española.
En Redondela rescataron o corpo sen vida dun home nunha zona de difícil acceso. O falecido, de 80 anos, caeu por un valado de 2 metros de altura. Foi un ciclista quen alertou os servizos de emerxencia contra as 9:30 da mañá. Segundo a Policía Municipal, o falecido paseaba na compañía dun veciño cando sufriu un vaído e caeu a unha pista de difícil acceso na parroquia de Cedeira. Ata o lugar desprazouse persoal sanitario, bombeiros e policía. Tras rescatar o corpo, só puderon certificar o falecemento do home. E o aeroporto da Coruña estivo pechado esta mañá algo máis de 2 horas. O motivo, un xabaril que apareceu nas instalacións. Bueno, además pedirles disculpas, pero bueno, la aviación es así y nada ajeno ni al aeropuerto ni a la compañía que podamos achacar, simplemente se ha colado un animal en el recinto aeroportuario y por seguridad la pista tiene que permanecer cerrada. Así que espero que este trastorno sea lo menos difícil para ustedes. Pois varios pasaxeiros víronse afectados por estes desvíos e tamén houbo varios atrasos. Ten máis datos, Cintia Piñeiro. Así é, David, a presenza do xabaril nas pistas do aeroporto provocou o seu peche durante menos de unha hora, tempo suficiente para que houbese atrasos e mesmo desvíos a outros aeroportos. Entre os principais afectados atopáronse 2 voos, un con procedencia de Santiago, outro con procedencia, de Madrid e outro con procedencia de Milán. Ambos os dous tiveron que aterrar no aeroporto de Santiago de Compostela. Ademais, os pasaxeiros tamén nos informaban que aqueles que comezaban hoxe as vacacións tiveron que verse afectados precisamente por estadías que xa tiñan pagadas noutros países e tamén por esas conexións que tiñan con outros aeroportos nacionais. Ademais, lembramos, o xabarín foi abatido arredor das 11 da mañá e este aeroporto, o Alvedro, xa puido retomar as súas operacións pouco tempo despois. Unha incidencia aeroportuaria moi pouco habitual, a presenza dun xabaril na pista obrigou a activar o protocolo de seguridade e a pechar temporalmente esta mañá o aeroporto de Alvedro. No, o sea, muchas cosas, pero el jabalí no, ¿eh? ¿Qué nos pasó? No, el jabalí es nuevo. No, en la vida, la verdad, ¿eh? Os voos afectados foron un procedente de Madrid que tiña prevista a súa chegada ás 8:40 da mañá e outro que chegaba de Milán ás 9:10. Tiveron que ser desviados ao aeroporto Rosalía de Castro de Santiago. Ademais, outros 2 voos con saída desde Alvedro e destino a Madrid e Barcelona sufriron atrasos. A incidencia alterou os plans de moitos viaxeiros, sobre todo dos que tiñan escala nestes aeroportos. Porque imagínense, vamos para Colombia y compramos el vuelo de Bogotá a Cúcuta y pues nada, tendríamos que perderlo si no nos lo cambian. ¿Por qué? Claro, porque ahora íbamos a Madrid, Madrid-Múnich, pero si perdemos este enlace, si perdemos ya no tenemos enlace a Múnich. No hay más vuelos, nada más No que hay. un vuelo a Múnich está. Y el siguiente será mañana. Nosotros volvemos ya de vacaciones, con lo cual tampoco es que supone no llegar a las 5 de la tarde, llegar a las 11 de la noche, bueno, pero tampoco es, pero la gente que empieza las vacaciones es un problema gordo. A Nueva York. Bueno, a Madrid desde aquí, de Madrid a Nueva York. Pero hay un único vuelo al día, entonces significa que vamos a perder una noche de hotel en Nueva York y que perdemos 24 horas. O peche de Alvedro mantívose durante case 2 horas, ata que o xabaril foi abatido arredor das 11:10 da mañá. A Xustiza dalle a razón aos comerciantes da Praza de Bastos de Ourense e frea o seu desaloxo do emprazamento provisional na Alameda. A decisión xudicial non entra polo momento no fondo da cuestión, pero si admitiu a trámite o recurso interposto pola Asociación de Praceiros contra a orde de desaloxo fixada polo Concello pro vindeiro 9 de xaneiro. Orde de desaloxo que queda polo de agora suspendida. Mentres, o alcalde di que esta é unha nova xogada dos praceiros para gañar tempo de balde. Dende a Asociación de Comerciantes aseguran que queren regresar ao edificio orixinario, pero cunha transición ordenada e cando se dean as condicións para traballar ali. Seguimos pensando que vai haber unha solución negociada. Queremos que cando o señor alcalde teña a información adecuada e non teña ningunha información que nos decimos que non se adecúa á realidade. E dicimos isto porque a praza non quedou ben. Ahora, despois de tanto tempo, se nos está dando a razón de que a praza non quedou ben, moi bonita por fora, un desastre por dentro.
En Padrón, varios conductores presentaron denuncias despois de que os seus vehículos apareceron cas rodas picadas en distintos lugares do concello. A Garda Civil está a investigar os feitos que non se limitan ao concello de Padrón, xa que se produciron casos semellantes en municipios próximos, como Pontecesures e Valga. Segundo informou a Policía Local de Padrón, xa son 7 as denuncias presentadas por estragos en vehículos que apareceron coas rodas picadas. Lévanse producindo desde hai meses en distintos puntos do concello. O propietario desta cafetería, situada detrás do campo de fútbol, pincháronlle as 4 rodas do seu coche. Así o conta este veciño da mesma rúa, quen tamén lle apareceu o seu coche coas rodas estragadas. Porque eu saco de noite xa pinchado ás 2 da mañá, ou non sei a que hora. Pero eu salía desta porta para fora e vino en frente que estaba cas 4 rodas pinchadas, claro. Estuve pinchado, pero non sei se me pincharon ou se pinchou. Pero, bueno, fai pouco tempo que lle cambiei a roda porque non tiñan para emparchar. Feitos semellantes producíronse noutros lugares de Padrón, como a Praza da Leña ou o Campo da Barca. E hai unha persona que lle aparecen tamén as 4 rodas pinchadas. Hai moita xente que lle aparece, sí. Noutros 2 concellos dos arredores de Padrón, en Pontecesures e en Valga, tamén apareceron coches coas rodas picadas. A Garda Civil segue investigando para dar cos responsables destes estragos, que, segundo a Policía Local de Padrón, véñense producindo desde o mes de setembro. Ben, atendan agora, porque ás veces os premios millonarios da lotaría non traen a felicidade. E senón, miren o que pasou no concello leonés de Villamanín, onde a Comisión de Festa repartiu participacións do Gordo entre boa parte dos seus 800 habitantes. Un erro, parecer involuntario, fixo que os rapaces venderan máis participacións dos décimos que foron consignadas na administración. A maior parte da xente está de acordo en repartir o que tocou. Esta era a lóxica euforia coa que recibiron en boa parte de Castela e León o premio gordo da lotería de Nadal que este ano recaeu nos 79.432. E esta é a situación actual en Villamanín, un dos lugares onde se vendeu o gordo deste ano. Silencio e división nesta localidade da montaña leonesa, onde o gordo chegou da man dos 15 mozos da Comisión de Festas. Os mozos venderan 90 décimos en participacións de 5 euros. Un dos compradores xogaban 4 euros na lotaría e o 5º euro era para financiar as festas. Pero en experiencia xogoulles unha mala pasada, xa que antes do sorteo tiñan que consignar as participacións vendidas na administración e non o fixeron, xa que 50 quedaron na casa dun deles. Logo, a sorte ou a mala sorte fixo co gordo caese xusto nese número. A reunión veciñal deste venres non solucionou as cousas, a pesar de que os mozos entregaron os décimos da Comisión de Festas e os seus particulares, pero aínda faltan 2 millóns de euros. Sé que ha sido de manera desinteresada, o sea, sin intención de cometer el error, y yo abogo por que todos los vecinos apuesten por la concordia. Yo por lo menos no renuncio. Yo no renuncio, o sea, que no las hubieran vendido, es que no es problema de los que hemos comprado las participaciones. Así as cousas, o asunto probablemente remate nos tribunais, cun pobo ao que o gordo trouxo tantos cartos como a división veciñal. Falta máis dunha semana pro sorteo, pero a venda de décimos para a lotaría de Reis xa está en marcha. Popularmente coñecido como o do Neno, este sorteo conta tamén con moita tradición, como a o de Nadal, ca vantaxe de que hai máis premios. Despois do de Nadal é o sorteo extraordinario con máis seguidores. A xente espera a que lle toque algo en Nadal para comprar algo en Reyes. Erguei estes dous que me tocou o reintegro e non máis, é que xa suerte. En Merca a lotería para o sorteo do Neno, na súa maior parte faino por tradición. Solamente compramos un polo de agora e decidimos que a Maro que decidiu a terminación do 7, sin nada específico, por ter unha ilusión. É unha tradición, o resto do ano non xogo nada. As posibilidades de resultar afortunado son maiores que no sorteo de Nadal. Repartes un total de 770 millóns de euros. Un primeiro premio de 2 millóns de euros, un segundo de 750.000 e un terceiro de 250.000. Mais, por exemplo, o Neno ten 3 reintegros como mínimo, e despois hai 2 terminacións, 3 terminacións, me entendes? Mais que en Nadal, só toca o reintegro do gordo, e se tes unha pedrea, acabouse. As terminacións máis solicitadas son o 0, 3,
5 e 7. Non sei por que os números impares ten tanto éxito. É igual que a terminación o 13, o 69, 25, non sei por qué, pero son as terminacións que máis se venden. Cuestión de sorte. O día de Reis, nun sorteo de apenas media hora, decidiránse os números gañadores. O pico da gripe acadouse antes do Nadal e a tendencia da vaga é decrecente. Na semana previa ao comezo das festas rexistráronse 339 ingresos, un 12% menos que na semana anterior. Isto deixanos máis de 2.400 ingresos dende que comezase a temporada. A comezos de outubro, o ano pasado, por certo, tan só había 124 persoas ingresadas. É certo que o pico da vaga chegou algo máis tarde. Os colectivos máis afectados, os maiores de 80 anos, que presentan maior taxa de hospitalización, e os de 0 a 4 anos, a maior taxa de consultas, aínda que esta reduciuse na atención primaria nun 5%. Aínda así, non baixa a garda, o máis importante, porque o Sergas non descarta a chegada dun segundo pico, polo que a máscara segue sendo a mellor compañeira. Esta situación de baixada de casos tamén se reflicte na venda de antigripais. Iso sí, unha baixada paseniña. Nos últimos 7 días dispensáronse un 10% menos e ocorre algo semellante cas probas de antíxenos, que tamén descenderon un chisco a súa venda. Con todo, a vaga epidémica mantense nunha intensidade media, polo que compre seguir sendo precavidos nestas datas de xuntanzas. Que se recomiendan generalmente cuando hay síntomas, ¿vale? Los antigripales no curan la gripe, lógicamente hay que pasarla, pero sí alivian la sintomatología. La mayoría tienen paracetamol, tienen descongestionantes nasales, tienen un poco de vitamina C también y cafeína para restablecer. O que tamén perciben as farmacias é unha maior demanda de algúns medicamentos e suplementos destinados a reequilibrar o noso organismo, moi exixido nestas datas de reunións e banquetes farturentos. Nestes días de encontros e celebracións que lle rouban horas ao descanso e desafían o equilibrio dixestivo, buscamos aliados que contrarresten os excesos. En estas fechas lo que más nos piden también son antiácidos por los excesos de las comidas y las cenas y también algunos complementos vitamínicos que ayuden en la resaca, que nosotros ahí recomendamos el complejo B concretamente, el B1, B6 y B12. Os suplementos do complexo B están entre os máis vendidos agora e todo o ano nas farmacias, onde constatan o interese crecente polos complementos alimenticios. Creatina para aumentar as reservas de enerxía, coláxeno para o coidado das articulacións e da pel, magnesio para reducir a fatiga. Completamos a lista dos máis demandados co omega 3 e cos multivitamínicos. Para tener un poco más de energía, pero vamos, básicamente por cuidarse, por tener un poquito de energía al día a día. Omega 3 tomo máis que nada pues, para protexer un pouco a salud cardiovascular, porque coa menopausia tamén todo parece que se descontrola un pouco, entonces unha pequena axuda. Segundo a Organización de Consumidores e Usuarios, preto dun 60% da poboación recorreu a algún complemento no último ano. Son de venda libre, aínda que deberían tomarse baixo control médico e só cando realmente son necesarios. Cuando hay una alimentación variada en estados normales de salud, realmente no se necesita ningún complemento. ¿Cuándo lo recomendamos? Cuando hay una deficiencia clara, un estado de embarazo, si se necesitan complementar con ácido fólico, hierro, o cuando las analíticas te dan bajo en vitamina D, bajo en calcio, bajo en hierro, entonces ahí sí que es necesario complementar. Tuve que tomar antibiótico e por eso estou tomando probiótico. Pero vamos, gústame máis cuidar a alimentación. Nutricionistas e sanitarios advirten de que unha inxesta inadecuada de suplementos pode poñer en risco a saúde. Pois despois dun comezo de inverno suave, a friaxe leva instalada toda a semana en varios puntos de Galicia con temperaturas por baixo dos 0 graus. A mínima, hoxe estivo en Verín, menos 5,6, marcou o termómetro preto das 8 da mañá. Ali os cigarróns levan no conxelador dende o martes. En Sarria, ou Viana do Bolo, tamén os valores estiveron por baixo dos menos 5 graus. Ninguén se libra desta friaxe porque todas as provincias tiveron valores negativos. Soben un chisco as máximas, por riba dos 10 graus, pero xa avisamos, o 2025 ímolo despedir como até de agora. Ben abrigados e boa falta que fai. A madrugada deixou unha forte pegada invernal, como dicimos, no interior de Galicia. Ourense e Lugo despertaron baixo a influencia dunha intensa xeada provocada pola entrada de aire polar e por uns ceos completamente despexados. Estas condicións fixeron que o frío se deixase sentir con especial intensidade, con temperaturas que baixaron dos menos 5 graus, por exemplo, en Verín, María.
O frío volveu ser protagonista esta noite en Ourense cunha forte baixada das temperaturas que deixou rexistros moi baixos en varios puntos da provincia, especialmente nas zonas do interior. As temperaturas máis baixas rexistráronse en Verín con menos 5,6 graus, pero tamén en Viana do Bolo e en Xinzo, onde o mercurio baixou a menos 5 e a menos 4,5 xa a primeira hora da mañá. O manto de neve que completou a estampa de Nadal dos últimos días sumas agora ás intensas xiadas con tempo seco e ceos despexados facendo deste un duro inverno. O interior de Galicia espertou este sábado baixo cero, cunha madrugada marcada polo frío e polas xeadas generalizadas. En Ourense capital o termómetro rozou os menos 3 graus, mentres que noutros puntos do interior superáronse os 5 baixo cero. Xa onte facía moito e hoxe moito máis. Ahora cada día máis temos que aguantar o que veña, porque non hai outra. Pois hai que moverse, que senón quedase un aterido de todo. Se parece polo norte. Eu onte xa salín, pero con os leggings postos por dentro dos pantalós. Verín rexistrou a mínima da comunidade con menos 5,6 graus. Noutras zonas do interior de Lugo, como Sarria e Portomarín, as temperaturas tamén foron moi baixas, entre os menos 5,3 e os menos 5,1. Porque está moi frío e non saben coller os papéis. Tampouco eu, a veces, os primeiros que tamén me costa a mí. Somos de Alicante y nos ha sorprendido bastante el frío. Sabía que hacía frío, pero no tanto. Pero bueno, vamos abrigadas y a disfrutar. Cada quen busca o seu propio xeito de combater estas temperaturas. O jersey, levo a chaqueta, levo a zamarra, vou ben abrigado e a bufanda. Bueno, eu creo non paso frío. Non ten casa e, bueno, se non quedar a tomar algo nos bares, porque outra cousa tampouco podes facer. O caldiño da abuela, o pijama por dentro. Con un vaso de vino e unos callos calentitos y se queda uno nuevo. Hai quen incluso ve o lado positivo deste frío. É buena, é buena porque está seco, de maravilla, de verdad. Moi bo porque se non for este frío e estas xeadas, pois moitos insectos, moitas cousas malas que nos fastidian, pois isto pois non desaparece, claro, é normal. Nos próximos días manterase o tempo anticiclónico con noites moi frías, pero con máximas máis agradables durante o día, especialmente nas Rías Baixas. Tampouco escaparon do frío en lugares como a provincia de Pontevedra, onde se registraron ata 2 graus baixo cero no condado e na Louriña. Xeadas que veñen despois da nevarada que nos últimos días cubriu a montaña e da que xa apenas queda rastro. Xoan Pereira. Este boneco de neve é a única testemunha que queda da nevarada que nas últimas horas tinguiu de branco as montañas do interior da provincia de Pontevedra, algo que non adoita ser habitual nos últimos anos. Pero o frío non marchou, senón que cambiou os cumios polas zonas baixas. De feito, o Val do Tea, en Ponteareas, rexistrou 2,3 graus baixo cero, un dos valores máis baixos da comunidade. O tempo propio do inverno xa chegou tamén a estas latitudes e cando toca, agora, polo Nadal. Pouco durou a neve caída entre o xoves e o venres en zonas de montaña do interior da provincia e mesmo en cotas baixas, arredor dos 500 metros. Os que hoxe xa chegaron ao alto de Fontefría, por exemplo, xa só atoparon algúns bonecos que resistían, mantidos polo frío do norte que si permanece. Viñamos a disfrutar da neve, pero bueno, chegamos tarde. Pouco durou. Onte había e hoxe xa, pois nada. Había que aproveitar, pero bueno, ainda así frío fai, que teño a punta da nariz congelada. Xélida foi a noite e a mañá en zonas máis fondas, como os vales do río Louro no Porriño, onde o termómetro rozou os 2 graus baixo cero, e incluso máis frío se rexistrou no Val do Tea, onde o termómetro acadou os 2,3 graus baixo cero en Ponteareas, a mínima do sur da provincia. Fría, si non noto ahora pola mañán que foi a máis fría de todas. Sí, aparte aquí o tema da niebla e o noso problema que temos. Na zona do Miño e así, hoxe, por exemplo, en Monsalda daban 0 grados, aquí xa estamos a 5, aunque a sensación térmica aquí é de frío, a verdad. Había tempo que non había semejante helada, é verdade. Pero bueno, hai outros anos que tamén pasa o mesmo, No inverno é o que toca. Case 5 baixo cero marcou o mercurio en Lalín, unha zona así máis acostumada ao frío. O Nadal trouxo as xeadas que se van manter ata a entrada do ano novo, que comezará sen apenas chuvia. Ben, pois os amantes dos deportes de inverno, Papá Noel trouxolles un bo agasallo á apertura da estación de esquí de Manzaneda. Hoxe primeira fin de semana con varias pistas abertas e, por suposto,
con moita neve. Ali está Alejandro Álvarez. Sí, David, en concreto 11 pistas abertas, 7 kilómetros esquiables cun espesor que rolda os 5-20 centímetros. Ademais disto, están a funcionar 4 remontes. Hoxe aquí, na estación de esquí de Cabeza de Manzaneda, moito esquiador profesional, pero tamén, como podedes comprobar tras de min, moitas familias que viñeron preparadas coas súas zorras para deslizarse ladeira abaixo. Moitos visitantes chegados dende diferentes puntos da nosa comunidade, pero tamén dende o país veciño, dende Portugal. O certo é que hoxe temos aquí un día solleiro, iso si vai un pouquiño de friaxe, 3-4 graus, pero iso non é un impedimento para gozar dunha xornada de sábado aquí na neve. Vamos coller esquís e snow para intentar baixar por algunha pista e, bueno, pasar o día, despois a tarde xogar por aquí un pouco máis, co trineo e tal. Regalaronlle a nena unha experiencia de un curso de esquí e viñemos hasta aquí a pasar o día, que además está un día bárbaro. Un día estupendo. Foi o primeiro día de nieve, así que queríamos disfrutar. Probei co esquí, pero non me gustou tanto, pero no trineo sí. O paso de varias borrascas pola península deixa avisos por fortes precipitacións que afectan especialmente o Mediterráneo. A Axencia Estatal de Meteoroloxía activou o aviso laranxa por chuvias en Málaga, con acumulacións de ata 80 litros por metro cadrado, e o amarelo nas provincias de Huelva e Cádiz, en todo o territorio catalán e na costa norte de Valencia. Ademais, hai risco de aludes no Pirineo de Xirona. A situación complícase tamén no mar, con ventos de ata 70 km por hora no litoral de Cataluña e de Málaga. A friaxe non impediu que os peregrinos que planificaron facer o camiño cumprisen co seu cometido nestas datas sinaladas. Os rexistros da Oficina do Peregrino computaron máis de 2.500 persoas que recolleron as súas credenciais neste mes de decembro. A maioría madrugaron esta mañá e saíron dos albergues con temperaturas en negativo, pero as xeadas non lles preocupan cando o obxectivo é facer a última etapa do seu percorrido. Me ha parecido súper bonito, é moi tranquilo. Por el camino estaba todo cerrado, muy poquitos peregrinos, pero los peregrinos que había, pues hemos ido cogiendo confianza y hablando. La verdad es que hemos tenido muy buena suerte porque el tiempo nos ha acompañado, hemos sacado los ponchos solamente 2 días y 2 ratitos y nada más. Empezamos en Vega de Valcarce, justo cuando empezaba a nevar, y ha sido precioso, porque ha sido una Navidad pues perfecta, blanca y un poco dura. Teníamos que haber necesitado raquetas en 2 etapas seguro, porque esa nieve hasta aquí. Un momento, pero muy bonito. Nestas datas de recollemento escolleron por diferentes motivos compartir experiencias e a cea de Noiteboa con descoñecidos. Ha sido un año muy duro, hemos tenido 2 pérdidas, la de mi padre y la de una tía. Entonces ha sido un año duro y queríamos pues hacer la peregrinación un poco para estar más cerca de ellos. El día de Nochebuena hemos hecho una cena comunitaria entre todos, lo hemos pasado muy bien y bueno, buena experiencia, me ha gustado. Es diferente, es todo diferente, es... As cifras de peregrinos de cara ao remate do ano superan unha vez máis as do anterior nun 6%. Na casa ou fora, tomar as 12 uvas cas badaladas segue a ser a tradición imprescindible para darlle a benvida ao ano. Nos mercados xa podemos atopar dende hai días as uvas da sorte, con prezos que van dos 3 aos 5 euros por kilo. Iria Soengas. Sí, a uva branca de orixe española é a máis popular estes días de cara á cea de Noitevella. Podemos atopala nos mercados a partir de 3 euros por kilo. Hai tamén outras variedades que veñen de fora, como as rosadas ou as máis grandes sen bebida, que poden chegar ata os 5 euros por kilo. E mesmo os máis escollidos poden mercalas en envases individuais xa peladas, iso sí, a prezo de capricho. Sexan grandes ou pequenas, con ou sen bebida, son un produto fundamental nas cestas da compra destes días, malia que non estamos no mellor momento desta froita. As 12 uvas para acompañar as badaladas na entrada do ano son imprescindibles.
Unha das posibles orixes da tradición di que a fomentaron os propios produtores logo dunha colleita de uvas moi abundante a comezos do século XX. Aínda a día doxe estas uvas brancas do Val de Vilanopón, Alacante, son as que máis se venden de cara á cea de Noitevella. Esta é a típica uva de Navidad, é a Ledo, ten pepita, depois temos a uva blanca que ven de Italia, que esta é sin pepita, temos a rosada que ten menos éxito porque é bastante grande e tamén ten pepita. De la blanca. La que más me gusta. Y si es más pequeñita, mejor. Claro, para no atragantarse. Eu compro sin as pepitas, polos nenos. Porque despois hai que andar a quitarlles, así que xa ao máis práctico. En canto aos prezos, están as tradicionais a partir de 3 euros por kilo e soben ata os 5 euros as variedades máis grandes ou sen bebida. Se nos imos xa buscar as que veñen peladas en envases individuais, toca pagar máis dun euro por cada un. Con todo, a maioría prefire pasar o traballo de contalas, unha uva por cada unha das badaladas. Pois poñen por kilo, tamén depende do cliente, do que queira. Hai veces que máis ou menos para ciertas personas, canta lle podría chegar, eso depende do cliente, do que exija. Levo por racimo, porque despois as que quedan cómense. E para os que non lles gustan as uvas, pero queren seguir a tradición, hai alternativas sen sair da froitería. Podemos acompañar as badaladas con arandos, mandarina, frambuesa ou olivas. Na parroquia de Xanceda, no concello de Mesía, despide o ano esta fin de semana cas San Silvestres máis silvestres da historia. A cita, ideada para que pais e nenos gocen xuntos, busca dinamizar o Nadal no rural galego. Día de sol perfecto para correr unha San Silvestre. Os participantes quecen os músculos, encaran dentro da granxa Casa Grande de Xanceda unha San Silvestre especialmente silvestre. Aquí non temos asfalto, nin temos grandes congregacións, pero que sí que temos é lama, prado, vacas e moitísimas ganas de pasalo ben e de dinamizar o Nadal no rural. Organizáronse 4 carreiras ao longo da fin de semana. En total a cita congrega unhas 800 persoas, pais e nenos de distintos puntos de Galicia e mesmo algunha familia de fora. Todos obtiveron os seus dorsais por sorteo a través dos iogures da marca. Vimos preparadísimos! A ver se damos feitas pruebas todas, verdad, Leo? Vas a querer ganar? Sí, a ver se temos suerte. O percorrido está cheo de retos e obstáculos, desde saltar pacas a facerse cun iogur como salvoconduto para non ser vareado por un Grinch. Crucé un río, tuve que esquivar un Grinch. Os pequenos participantes recomendan a experiencia. Por los yogures, por lo del Grinch, por la carrera, por lo de los obstáculos. As probas foron transformando a friaxe inicial en calor tanto para corredores pequenos como a grandes. Hay demasiado calor, estoy sudando a chorro ya. Quizáis esta San Silvestre non se repita, pero na granxa xa están pensando en novos eventos para o seu Nadal rural do ano que ven. Nestas datas de Nadal, a soidade faise máis evidente e para evitalo, a Xunta volveu a poñer en marcha o programa Xuntos polo Nadal, unha iniciativa na que neste 2025 participan 270 persoas. Gloria. Sí, son 130 maiores de 60 anos das provincias de Lugo e de Ourense que estes días se xuntan aquí nesta residencia do Carballiño e outros 140 participantes procedentes das provincias da Coruña e de Pontevedra que pasan estas datas no centro de Panxón. Como vedes aquí, hai moi bo ambiente, bailan, cantan, charlan e o máis importante, gozan da compañía os uns dos outros. A convivencia comezou o pasado día 23, xusto na véspera da Noiteboa e vaise prolongar ata Reis. Moitos repiten experiencia e outros participan no programa por primeira vez. En total, 270 maiores de 60 anos pasan estas datas acompañados grazas ao programa Xuntos polo Nadal. Nós non queremos que haxa ningunha persoa que non quere estar sola e teña que estalo. Por eso facemos ese programa, por eso queremos que vos coñezades entre vos, que cada ano vos encontredes, e que sepades que sodes moi importantes para nós e que en deu todo durante toda a vida agora merece que os demais fagamos o posible para que estedes a gusto. O programa desenvólvese nas residencias do Carballiño e Panxón. Comezou na véspera de Nadal e vaise prolongar ata despois de Reis. Pois veña, pasan xa das 3 da tarde, momento perfecto para saber que teñen preparados os compañeiros da Hora Galega. Moi boas, María.
Moi boas, pois hoxe na Hora Galega falamos da morriña que tanto apreta nestas datas. Morriña polos que xa non están e morriña tamén polos que teñen que pasar estas festas lonxe de nós. Estou a falar, por exemplo, da xente do mar, esa profesión tan nosa que levamos tanto no sangue pero que inevitablemente nos separa dos nosos e desas xuntanzas tamén tan nosas e tan destas datas. Pois hoxe, precisamente para abordar isto, temos con nos o patrón maior de Hora Galega, Sauro, que tiñemos moitísimas ganas de telo aquí no plató para contarnos pois como é vivir un Nadal tan diferente como é no mar. Todo isto e moitísimo máis agardamos vos hoxe xustiño despois do tempo, aquí en Hora Galega. Grazas, María. Un día máis temos que darlle as grazas porque a Galega foi onte líder de audiencia durante o prime time. Concretamente, o programa Luar liderou durante toda a súa emisión cun 14% de cota de pantalla. Un dato que fixo que a canle fose a máis vista durante a noite cun 11% de cota. No resto da xornada do venres, outros programas que destacaron en apoio foron o Termómetro, o Galicia Noticias, o Telexornal Mediodía e Hora Galega, todos por riba do 10% de cota. Moitas grazas. Viva a estampa do Nadal. Pois a información xa saben que continúa actualizada minuto a minuto na nosa páxina web en g24.gal e agora chegan os deportes con Irene e atención posta no baloncesto. Sí, porque a competición continúa tamén no Nadal. Hoxe pola noite xoga o Río Breogán, mañá hai derbi na Liga Feminina e tamén na Primeira Federación. Uns minutos e vemos todo isto.